O SECIGA presentamos unha proposta para a creación dun ente único de coordinación de servizos de emerxencia, onde den cabida a todos os parques de GES, parques de bombeiros, así mesmo incluso Protección Civil e o 112, que agora mesmo está privatizado, e isto fai unha descoordinación total do servicio de emerxencias no país. Nos creemos que é necesario que sea dependente da Xunta, que este financiado pola Xunta e, así mesmo, con persoal público dando este servizo. Hai que ter en conta que cando unha actuación dun servicio de emerxencias se realiza en precario é tan perigoso para o propio persoal que dá ese servizo como as persoas ou os cidadáns que reciben ese servizo. O persoal que está desempeñando o servizo de emerxencias no país, pois ten unhas condicións de traballo que, dependendo da administración ou onde este desempeñando, é totalmente distinto. Están traballando moitas veces en precario. Nós o que solicitamos é que para todo este persoal que presta estes servizos teñan unhas condicións de traballo xustas e acordes coa súa profesión. É que este persoal teña unhas condicións como persoal público, que teña unha carreira profesional, que teña unha formación ben adaptada ao seu posto de traballo, un tipo de medidas de protección, EPIs, formación para poder desenvolver o seu posto.